As tres partes implicadas, Concello de Vilagarcía, Porto de Vilagarcía e Xunta de Galicia, continúan cos trámites para desenvolver o proxecto do novo Centro de Saúde de Vilagarcía. O novo ambulatorio construirase no terreo da bella Comandancia Marítima da vila, unha parcela que pertence a Portos e que acaba de ser cedida ao Concello de Vilagarcía. Esta firma deste convenio, donde foi acordado polo Pleno a solicitud de accesión do edificio da antiga Comandancia á Autoridade Portuaria, foi aprobado tamén no Consello da Autoridade Portuaria esa cesión, ese convenio que acabamos de firmar agora, cunha duración de 50 anos, por un importe de 49.000 e pico, casi 50.000 euros, que é o 50%, porque o Concello ten bonificado o 50% as tasas, e tamén aprobamos no propio Concello a iniciar a desafectación desa parcela para chegar a un acordo co Concello e venderlle esta parcela ao Concello unha vez que sea desafectada. Esta cesión é un paso máis para que o Centro de Saúde de Vilagarcía se convirta nunha realidade. Este goberno municipal, anteriores gobernos municipais, levábamos insistindo dúas cuestións. Primeiro, que Vilagarcía necesitaba un centro de saúde moderno e actual, co que necesita unha cidade como Vilagarcía. Eso se vai a conseguir e ademais que decíamos que a ubicación máis idónea, o solar máis idóneo que tiñamos na nosa cidade para ubicar ese centro de saúde é a Comandancia Mariña. O Concello pagará a cesión mentres o terreo non estea desafectado. Cando se dé esta situación, o Concello mercará a parcela. O Goberno matiza esta cuestión para desmentir que a cesión teña un custo de 4 millóns de euros, como denunciaba a oposición. Decía onte, creo, 80.000 euros durante 50 anos, dicindo que iba a costar 4 millóns esa operación. Ben, sabe que non é verdade o que está dicindo. Primeiro, acaba de decir o presidente do Porto, está bonificado 50%, co cual xa non se van a pagar nunca 80.000, senón que se van a pagar 50.000 euros, pero é que ademais, en un prazo, o que duran estes trámites, que falamos algunha vez ao presidente do Porto eu, entre 1 e 2 anos, esa parcela vai a desafectarse e se vai a vender ao Concello de Vilagarcía. O próximo paso do proxecto será o acordo entre o Concello e a Xunta para poñer a disposición do Sergas o terreo e comezar a construción do novo centro de saúde.